E agora imos cunha historia que nos chamou moitísimo a atención, que vimos na prensa, pero non saíamos un pouco do noso asombro. Cóntolles. Este é o caso dun home que vai a Santo André de Teixido, que falece na capela de Santo André de Teixido e que o cura decide continuar ca misa a pesar de que coñecía perfectamente de que o home estaba falecido. Ben, para contarnos esta historia está hoxe connosco a súa filla, a filla de Severino Busto, o falecido, Manuela Busto. Moi bons días, que tal? Ben. Veciña de Negreira, da aldea de Landeira, para sermos máis exactos, pero contenos, isto aconteceu hai 10 días, que foi exactamente o que sucedeu? Estábamos falando, sentados ali no banco, arrimada á parede, porque polo medio da iglesia non había bancos, e caíume no chan. Ajá. O seu pai faleceu nese preciso instante. E logo, nin á salida do coche, nin fora da iglesia, nin ali. Ajá. Antes de empezar a misa. Ajá. Vostede fora co seu irmán e máis co seu pai a facer unha excursión. E nin diso hai. Ou co mal me encontro, nada. Non dixeran que se encontrara Foi mal. fulminante logo. Foi fulminante, foi increíble. E dali ao final do oficio religioso, o cura non pronunciou unha sola palabra fora do portouse oficio? moi ben, O cura e a xente toda, pero sobre todo o cura excelente. Pero chámanos moito a atención. Claro, o feito de que ia celebrarse unha misa e o cura di que a misa continúa. Pero como se produce ese momento? O cura chega a preguntar en algún momento si queren que se faga esa misa ou non? Eu só me preguntou, non me acordo, non creo. Claro. É que depois enchiuse a iglesia de xente, el fixo moi ben de a misa. Sí? Sí, unha opinión miña da miña familia toda, sí. Que foi o mellor que puido pasar? Sí, no, que dixera a misa que estivo ben. Claro, claro. Unha vez que se produciu a tráxica noticia de que o seu pai perdera a vida, que foi o mellor, pensa vostede? Sí. Ajá. El despois estaba morto, hombre. Xa. Canto tempo tardou a ambulancia en recoller o cadáver? Tardou moito tempo? Na ambulancia veu ali, aportáronse moi ben tamén, e acompañaron bastante tempo. E dos guardias que viñeron tamén. Pero tardou pouco, A ambulancia tardou pouco. E a funeraria tardou máis porque tivo que vir desde Fontecada, dunha aldea de cerca, de onde nós. Ajá. É lonxe, é moi lonxe. Claro. Eu pensei que non era tan lonxe. Claro, claro, no, o que pasa é que sí que nos chama a atención o feito de que, claro, haxe outras persoas, outros fregueses que estean ali na misa, home, é unha situación un pouco extraña, non? Claro, Manuel, a xente que facía, axudouna vostede ou quedaba atendendo a misa? Increíble, home, en primeiro axudounos a nós, e se juntaban dicindo a misa ao cura, viñan onde nós tamén, eu non sei cantas máis me dirían, ten paciencia, non sei cantas me dirían, porque naquele momento, pero portáronse moi ben, e o cura, increíble, Sí, sí. O cura non quixo falar hoxe. Fomos ali a Santo André a preguntar, e non, di que é un tema do que non se quere pronunciar, Vale. pero vaya, vostedes non teñen ninguna obsesión. Ai, Dios mío, se vira o que ben nos tratou, non tivo máis que nos ofrecer. E dixo que morrera ali hasta que viñera a funeraria, que quedaba ali, que Dios que o levara ali, e quedaba ali. Home, tampouco... Non, onde iban levar, tamén. Pero, en fin, seu pai non se sentiu mal en ningún momento durante o viaxe de Negreira ata Santo André. Desde Santa Comba, nós salimos de Santa Comba. É unha longa viaxe de todos os xeitos desde Santa Comba. Non se sentiu mal en ningún momento. E ao final produciuse todo isto. Manuela. É increíble. Xa. As nosas condolencias. Gracias por estar connosco. Vostede entende que nos chama a atención o feito de que, claro, de que continuase as cousas como... Bueno, como se non sucedese nada, non? Tiña que continuar ca xente que veu, que foi moita xente á misa, había querer oír a misa. Moi ben, Manuela, graciñas. Ánimo. Moi bons días.